Isto indica que no goberno de España non hai nadie ao mando, que un ministerio vai por un camiño, outro ministerio vai por outro camiño. É certo que é un goberno bipartito, hai dúas forzas políticas, hai un ministerio socialista que é o de Educación, hai un ministerio de Sumar que é o de Traballo, e dá a sensación de que o Ministerio de Traballo o que lle interesa basicamente pois é incrementar dun xeito fraudulento pois as estadísticas de afiliados á Seguridade Social a calquera costa, Xa o fixo tamén no ámbito dos estudiantes en prácticas que non traballadores, que están estudiando ben na FP ou ben na universidade e que teñen prácticas curriculares, e tamén se dá, pois, en este caso, cando o Ministerio de Educación di que estas persoas pois son partícipes dun intercambio cultural, non son traballadores. E todo isto, ao final, o pagan as comunidades autónomas, e ao pagar as comunidades autónomas os pagan os cidadáns, os pagan as persoas. É dicir, unha mala praxis e un absurdo político pois repercute de xeito negativo no conxunto dos cidadáns. Ora vimos de coñecer fai escasos días que o Ministerio de Educación saca unha nova convocatoria de auxiliares de conversa. Primeiro, o fai cun enorme retraso. Normalmente estas convocatorias son a principios de ano, xaneiro, febreiro, para poder facer todos os trámites administrativos e que os auxiliares de conversa poidan comenzar o curso en torno a finais de setembro, principios de outubro. Moitos de vostedes coñecerán ou saberedes que se fai un acto de recepción dos auxiliares de conversa por esas datas aproximadamente, en torno a outubro. Bueno, o fai con moito retraso e é unha auténtica trampa. E digo que é unha auténtica trampa porque, a pesar que o Ministerio di que están subsanadas as dificultades e as cuestións que poñían en tela de xuicio a seguridade xurídica deste proxecto, sin embargo, non é así. Posteriormente, tanto a directora xeral de Ordenación como o secretario xeral técnico farán precisións concretas para desmontar esta convocatoria trampa que mantén a inseguridade. Temos feito consultas técnicas, consultas xurídicas, con informes en esta liña que nos din que a convocatoria que chega con retraso non soluciona en ningún caso os problemas de inseguridade que tiña a convocatoria do ano pasado e que levou ao xuzgado, que levou a apertura de trámites e posteriormente tamén ao xuzgado a diferentes comunidades autónomas con multas millonarias. E incluso, para profundizar neste carácter de trampa, se escoitan e se dieron declaracións por parte responsables do Ministerio que nos din que hai un informe da Avogacía do Estado para dar seguridade xurídica e reforzar o carácter de programa de intercambio cultural non profesionalizante para as sociedades de conversación. E, sin embargo, eso é unha trampa porque ese informe xa existía dende fai algún tempo e foi utilizado por algunha comunidade autónoma, especificamente por Andalucía, para defenderse ante o Ministerio de Traballo, e o Ministerio de Traballo non lle fixo ningún caso ao informe da Avogacía do Estado que o Ministerio de Educación esgrime como un elemento para decir que todo está ben e que non pasa absolutamente nada. Galicia quere seguir no programa, o primeiro punto, e queremos manter o programa. E o que pasa é que non queremos caer na trampa política que nos plantexa o Ministerio. Por iso vamos a facerlle unha proposta ao Ministerio que lle vamos a comunicar hoxe por carta. Cal é esta proposta? A proposta é moi sencilla. Se o Ministerio está tan seguro de que, tal como ten diseñado actualmente o programa, se cumpre e non ten risco de ser sancionados por o Ministerio de Traballo, Galicia se compromete a darlle os recursos que xestiona e cos cuales financia o actual programa, transferirlos ao Ministerio e que sexa o Ministerio quen contrate ou quen plantexe a contratación dos auxiliares de conversa para que podamos seguir co programa. A única diferencia sería que a persona xurídica que contrata aos en torno aos 500 aproximadamente auxiliares contratados por a Xunta sexa o Ministerio. É dicir, transferirlle en torno a 5 millóns de euros, que é a cantidade aproximada, para que sexa o Ministerio quen contrate aos auxiliares para o próximo curso, para o curso 26-27. Sería relativamente sencillo, faríamos un convenio, un acordo, no cual a comunidade autónoma lle transferiría os recursos e o Ministerio contrataría aos auxiliares.
se enviarían igual aos centros educativos e estarían igual baixo a supervisión da Consellería de Educación. Por que facemos isto? Porque non queremos ser irresponsables e non queremos meter aos galegos nun camiño que sabemos, porque estamos vendo en outros precedentes en outras provincias e en outras comunidades autónomas que leva a multas absolutamente millonarias. Nós non queremos xenerar simplemente un lío político e dicir a Xunta di isto, o Goberno di isto, o PP di isto, o PSOE di isto. Oye, nós queremos seguir co programa. E por iso poñemos a disposición do Ministerio os recursos necesarios, os recursos que utilizaba a Comunidade Autónoma de Galicia, para que sexa o propio Ministerio, que tan seguro está, quen faga este trámite para que os alumnos galegos poidan estar dentro do programa e seguir co mesmo. En todo caso, creo que esta oferta ten a finalidade de seguir co programa, nos saca desa trampa política que o propio Ministerio nos quere meter, e isto nos posibilita, non se nos pode acusar de non tentar por todas as vías manter o programa. Se isto ao final se cae, habrá un único responsable que é o Goberno de España. Primeiro, por a súa desidia, segundo, por a súa proposta trampa, e terceiro, por non plantexar, por a súa convocatoria trampa, e terceiro, por non aceptar esta proposta que hoxe mismo pois lle faremos.